O campo de fútbol do Beiramar, na parroquia cambadesa de Castrelo, está condenado a morte. As instalacións están en zona de dominio público marítimo terrestre e Costas ten un plan para esa zona. Eles teñen pensado facer aí unha zona verde para unila coa zona da senda peonil que xa está aí proxectada, que desde logo o campo de fútbol non entra dentro desas previsións. O Concello coñece este proxecto despois de tentar sen éxito levar a cabo unha serie de trámites para facer unhas obras. Foi aí cando se decataron de que o campo non ten ningún tipo de documentación. Foi unha obra realizada nunha zona de que se lle foi comendo o terreo ao mar, un recheo, igual que no Pombal e en moitas outras zonas, pero non consta con ningún tipo de concesión otorgada por parte de Costas ao Concello de Cambados. Así que agora abriron unha fase de investigación para tentar dar con algún documento. Van consultar, por exemplo, no arquivo da Deputación. Ao mesmo tempo, o goberno local xa se reuniu co equipo para buscar alternativas. Estivemos mirando posibles ubicacións e terreos para que siga manténdose esa instalación na parroquia de Castrelo e que poida ser un lugar apto non solamente para xogar o equipo de fútbol de Beiramar, senón tamén incluso facer unha escola base. Un proxecto que serviría, di a alcaldesa, para dar resposta a moitas necesidades deportivas do municipio. Para ser utilizado e empregado por diferentes clubs que así o precisen e, sobre todo, xa digo, non é un beneficio solamente para Castrelo, senón que é un beneficio para todo o Concello de Cambados. Polo de agora non hai prazos de ningún tipo, é un proxecto a longo prazo, pero que tarde ou cedo deberase poñer sobre a mesa.